No momento en que hace un tiempo empecé como a flotar. Outro mundo, outro lugar. A pila da felicidade cargouse ata o máis alá. Quería ir pero non chegar. É unha extraña sensación, unha película, mil emocións. É unha droga que me atrapa. Non a quero sentir, non a quero imaginar. Esas portas de cristal, non a quero sentir, non a quero imaginar. Esas portas de cristal. As opcións a elegir, un destino que tomar. Que fácil é deixarse ir, e que difícil é aguantar. Esas portas de cristal, ese foco